Ola, boa tarde. Venda de droga á porta da casa, entre outras cousas. No barrio de Coia, en Vigo, os veciños da Miñoca levan tempo lidiando con varias vivendas ocupadas. E a preocupación aumenta polos altercados das últimas semanas. Antes do Nadal apareceu un falecido e xoves un incendio queimou unha das casas. Os residentes denuncian o tráfico de drogas constante na zona. Moitos non traen cartos, queren a cousa e a pelea. Entón a policía está a cada momento. Pero é normal, agora é o que hai. Uns 70 tractores e máis de 150 persoas manteñen cortada a autovía A52 no concello ourensán de Trasmiras dentro das protestas contra o acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur. Ás 6:15 desta mañá bloquearon a autovía en ambos dous sentidos á altura do quilómetro 188 e o tráfico desviou a circulación. Segundo informa a Garda Civil, queimaron no medio da calzada pacas de palla e neumáticos, polo que tiveron que avisar o Servizo de Mantemento da Estrada. Este acordo, o único que podemos esperar é a ruína total, tanto para agricultores como para gandeiros. Non podemos competir cos produtos que van vir da fora, porque os produtos que van vir da fora non van cumplir as garantías que nos exixen cumplir a nós. Nós estamos de acordo en que as garantías se teñen que cumplir para que haxa produtos de calidade. Fillo dun fundador do Celta e irmán dun prestixioso arquitecto. Estes días, Luis Barbó é o protagonista, aínda que toda a súa vida foi secundario. Durante 30 anos, o vigués Barbó participou en centos de producións internacionais rodadas en España. Dende malo nos spaghetti western de Clint Eastwood a mentor de Conan o Bárbaro. Neste 2026 fanse 25 anos do seu pasamento e un documental vai recuperar a súa historia. Os veciños da Gradorzán na Coruña están fartos do movimento que hai nun local comercial ocupado dende hai meses. Din que hai tráfico de drogas, pelexas, berros e conflitividade continua na rúa. A propietaria do inmoble está facendo os trámites para desafiuzalos. Hai meses que entra esa xente deste local ocupado da rúa coruñesa Alcalde Lens. Os veciños creen que é un centro de tráfico de drogas e semella que o que era un inmoble comercial foi convertido nunha especie de infravivenda. A propietaria xa foi varias veces á policía para tentar atallar esta situación. Hai tempo que non lle pagan o alugueiro, non sabe como estará o local destragado por dentro e ela sí corre cos gastos asociados. Como está por dentro, nada, romperon a porta porque é de cristal, xa estaba rota así nunha esquina, pero tardaban aí. Deixara xa de pagar porque desde que se non de mandarlos, pero nada, seguiron, nin pagaron, nin marcharon, están aí. E vive, a xente non sabe se alquila outra xente, porque incluso a veces hai un matrimonio que salen con nenos, se alquilou, alquilaron, pagaron uns meses, pagou. Metía por banca, pagou, pero despois deixou de pagar, aí vas a reclamar, xa non pagou máis. E despois, entonces, claro, se fixo demanda por falta de pago, como si nada. Non fomos a policía cando foi eso, que romperon a porta, e ese jaleo de xa demandar. Pero claro, eles si collen os datos e fan a demanda, pero outra cousa non poden facer. O meu sobrinho está en Orense, está cos trámites desde lá, non sabe, xa ben, ainda a semana pasada. Entón chamou a dicente que vai nesta semana, que entón era iso para o desahucio. Veciños e comerciantes relatan conflitos continuos. Nada, se ve bastante movimiento y eso, tenemos la policía cada 2x3 y de vez en cuando tema de ambulancias y tal, pero es eso, es recurrente, están todas as semanas aquí. Lamentan non só sentiren inseguridade, tamén a mala imaxe que dá o barrio. Noutro barrio, no de Coia, en Vigo, os veciños da Miñoca levan tempo lidando con varias vivendas ocupadas. Denuncian que se produciron liortas últimamente que os teñen realmente preocupados. Andrea, contanos, que está pasando? Sí, pois ben, ese punto conflitivo en cuestión atópase aquí na contornada Praza da Miñoca en Vigo, nestas vivendas que están en desuso e rodeadas de maleza e onde nas pasadas semanas ocurriron diversos feitos relacionados coa venda e o consumo de drogas. O máis recente foi este pasado xoves, hubo un incendio nunha desas vivendas, pero tamén na véspera de Nadal apareceu unha persoa falecida e as pelexas son constantes. Os veciños, a maioría deles non quixeron falarnos á cámara, pero confirmannos que a presenza policial é algo moi habitual aquí nestas vivendas e piden medidas para asegurar a súa seguridade. Bueno, que hai droga, é o que hai. Entonces veñen por aí os
a comprar e claro, moitos non traen cartos, queren a cousa e a pelea. Entón a policía está a cada momento. Eu paso por aí ás veces coa perra e a mí nunca tuve problema. O sector primario da Limia bloquea a A52 en Abavides, cortando ambos sentidos da autovía e exixindo negociacións inmediatas coas administracións. Os agricultores e máis os gandeiros de Ourense levan 13 días consecutivos de protestas contra o acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur, que consideran prexudicial para o sector. A tractorada gaña forza en Ourense. Dende primeira hora da mañá, agricultores e gandeiros bloquearon a A52 á altura de Xinzo da Limia nun novo paso adiante das protestas que duran xa 13 días. O sector divasta e denuncian que o acordo da Unión Europea e Mercosur pon en risco a viabilidade das súas explotacións e exixen ser escoitados antes de que a Unión Europea peche un pacto que consideran inxusto para o rural. Os agricultores e os gandeiros daqui de Ourense piden protección fronte á competencia estranxeira, prezos xustos, medidas reais da PAC e ser escoitados polos gobernos antes de que se firme o tratado que se espera en Paraguai o próximo luns. Os gandeiros seguirán nesta autovía ata seren escoitados, por iso os coches que circulen por ela son desviados pola Nacional 525 á altura do kilómetro 188 en dirección Santiago. Neste acordo, o único que podemos esperar é a ruína total, tanto para agricultores como para gandeiros. Non podemos competir cos produtos que van vir da fora, porque os produtos que van vir da fora non van cumplir as garantías que nos exixen cumplir a nós. Nós estamos de acordo en que as garantías se teñen que cumplir para que haxa produtos de calidade. Pero claro, o que non é xusto é que se nos traigan produtos de outros países con formas de produción diferentes, con produtos que aquí levan desautorizados ou prohibidos décadas, e que se importen e se xoga así ca saúde da xente. A firmado acordo de Mercosur vai ser en Paraguai, sí, pero vindeiro sábado, non o luns. Ben, o peche dunha propiedade que dá acceso a un cruceiro ten en pé de guerra aos veciños e veciñas do Viso, en Redondela. Aseguran que dende sempre esa entrada foi un camiño de paso para a veciñanza e polo que tamén transcorre a procesión nos días de festa. A dona deste terreo, que acaba de mercalo hai tan só un ano, di pola contra que se trata dunha propiedade privada, segundo a referencia catastral da zona. Unha antiga parcela na que se construíron 3 vivendas a carón deste cruceiro no barrio do Saramagoso, en Redondela, mantén enfrontados os veciños e veciñas coa propietaria da casa. O motivo, a colocación desta cadea que impide o paso a un lugar que din é de uso público. Entraron sempre por aí para el, sin, non sei, con permiso de quen, puxo aí esa cadea e por aquí non se pasa. Vamos a investigar o tema do cruceiro, sabemos que non é de titularidade do Concello, que non é titularidade da Igrexa. Que lle costa a eles, se se deixaron libre, eles podían aparcar aí igual, non ter problemas cos veciños, e agora van ter problemas cos veciños, porque agora ten 3 denuncias. José Luis é un dos afectados, vive con 2 irmás enfermos con pouca mobilidade e non entende a decisión dos novos veciños. La entrada libre, nosotros non pedimos nada máis. Eso es de toda la vida, que aquí yo voy ahora para 80 años, venía una procesión, yo la recuerdo de chaval, y nunca ha habido un problema de nada. A isto súmase que por aquí e dende sempre pasou a procesión das festas patroais, dado que no centro desta liorta está este cruceiro que pertence a patrimonio, o que van remitir un escrito. Tamén aseguran ter escrituras do anterior propietario que constatan estas demandas. Donde no ano 30 se fixo esa casa, en 1930. E no 36 que a legalizaron, pero consta que teñen que deixar o paso de carro por aí por diante da porta. A propietaria da vivenda asegura que os metros da parcela que aparecen no rexistro catastral son de titularidade privada e por iso quere pechar o seu terreo. Nos enteramos cuando aparqué el primer coche, ya me vino la vecina, salió de la peluquería y ya me vino a decir que mi coche no podía estar en mi propiedad. Nos entraba todo el mundo. Terceras personas, la pescadera que le lleva el tercer vecino, todo el mundo. Antes de poner la cadena y la cámara, que la tengo ahí, fuimos a preguntar a la abogada, a la policía local de Redondela, a la Diputación de Pontevedra, a Infraestructuras. No verán volverán as festas patronais a este barrio. A Xustiza decidirá se a procesión e os afectados poden volver a este cruceiro pasando por esta leira.
Por outro lado, os veciños de Untes, nunha parroquia de Ourense, piden protección para unha fonte pública contra a que non paran de bater os coches. Aseguran que xa sufriu polo menos media dúcia de arremetidas. Os golpes son accidentais, pero causan graves desperfectos, e dende o último choque, a fonte está sen auga. Instalada no ano 1998, a fonte da Asociación de Veciños de Santo Estevo de Untes non ten levado boa vida. Está pegada á vía do tren no cabo dunha praciña e adéntrase no camiño asfaltado, o que a converte en branco dos vehículos camións, sobre todo, que manobran marcha atrás. E veñen e dan aí a volta os coches e desfan todo, porque puxeron a raia amarilla, pero como se non a puxeran. Un foi o da basura, e o mesmo que arrimou para atrás e tirou con ela. E outro é un camión que está aí traballando, deu dar para atrás e tan chimpou. E outro camión máis. Muchísimas veces, unhas 7 veces ou algo, que chimparon. Veñen, en vez de se meter para arriba, que podían meterse para aí para a carretera, para arriba, ou dar a volta e vir para atrás. O peor, din os veciños, son os que marchan sen avisar. Dá marcha atrás ou algo e debe estar nun punto non visible para os seus espellos e xa van unhas cuantas veces que a tiran. O que pasa é que normalmente non avisan. Unha das veces quedou bastante mal, que quedou toda de lado e bastante peligroso. Nos ainda vallamos e tal, co que tiñamos para que non se acercara a xente, pero... Ao estar situado ao pé do cemiterio, esta fonte abastece os veciños que van levar flores, pero agora está sen auga. Tamén teñen unha villa, pero está vandalizada. No, porque eu vivo aí mesmo, diante dise cruceiro. Entro xa atrás da casa, que non acollo aí. Pero outros que veñen non sei onde acollen. Piden medidas de protección para evitar novos accidentes. O que había que poñer aquí uns cousos por aquí ao redor, uns ferritos, para que non, cando viña o camión que pare aí é que non a chimpe, porque xa polo menos xa leva 6 veces chimpada. Agardan que se tomen medidas antes de que volva a caer. A Garda Civil investiga a un home en Baiona por dispararlle presuntamente a unha vaca do seu veciño que pastaba nunha leira próxima á súa vivenda. O home de 81 anos empregou unha escopeta de perdigóns. Tamén feriu o dono do animal durante un forcexo entre ambos. Os axentes comprobaron que non tiña documentación necesaria para empregar ese tipo de armas e constataron que xa tiveran discrepancias previas. Foi nesta parroquia de Sabarís, no concello de Baiona, máis concretamente no lugar de Viso de Calvos. Os axentes da Garda Civil foron requeridos por unha liorta entre dous homes. O motivo da lea explicáronllela ao chegar ao domicilio. Y parece ser que el motivo de esa reyerta era porque el vecino y propietario del inmueble había disparado con una escopeta de aire comprimido, de balines, de las llamadas de balines, a un ganado, a unas vacas que estaban en una finca anexa a su vivienda. Segundo o relato do propietario dos animais, o investigado é un home de 81 anos que o día anterior xa lles disparara as súas vacas. Unha mesmo estaba preñada. As lesións non foron graves pola distancia a que fixo os disparos. El señor, morador de la vivienda, portaba ese tipo de carabina y como un animal presentaba diversas heridas producidas por disparos de ese arma. Concretamente 4 impactos de balines que tenía el animal. A arma é unha carabina de aire comprimido que non estaba dada de alta no rexistro municipal do concello de Baiona. Era una carabina de aire comprimido, de esas de que solamente necesita una tarjeta de armas expedida por los ayuntamientos, la cual fue intervenida por nosotros y está a disposición del Intendente de Armas para el correspondiente expediente. Os homes, o propietario das vacas e o que disparou os animais denunciáronse mutuamente e presentaron parte de lesións que se fixeron supostamente no forcexo. Las partes denunciaron respectivamente lesiones que fueron en principio de carácter leve, sin mayor gravedad, y al señor presunto autor de los disparos, con testimonios de algún testigo que lo vio realizar los disparos, fue investigado como presunto autor de un delito de maltrato animal. Desavinzas que, segundo parece, veñen de lonxe. Decían que, bueno, el vecino autor de los disparos, el presunto autor de los disparos, decía que le molestaba el olor que desprendían los animales. Parece ser que ya tenían una rencilla anterior por estos hechos y que degeneró en esta situación. O veciño que fixo os disparos terá que prestar declaración cando o xulgado determine enfrontase a máis unha posible sanción por non ter en regra a arma. Celébrase esta fin de semana en Friol, na provincia de Lugo, o Campeonato Regional do Norte de España de Traballo Canino, un evento aberto ao público que dá a oportunidade de coñecermos máis de preto as disciplinas de obedencia,
protección e rastrexo en cans de traballo. Nesta edición participaron en total 21 animais, entre pastores alemáns e pastores belgas. Na proba chamou a atención o grao de complicidade entre os cans e malos seus donos. Este campeonato é unha modalidade deportiva que consiste en 3 disciplinas: rastro, obediencia e protección, na que uns xueces valoran as actitudes dos cans no desarrollo deses exercicios e o que obtén unha maior puntuación é campeón. E daqui os que mellor puntuación obtean clasifícanse para un campeonato de España que hai desta modalidade. Aquí o que valoramos a parte da técnica e o comportamento do can e as actitudes naturales que ten un can para desenvolver este traballo, así como a sociabilización que pode ter o can dentro do que é a sociedade. Dedicamos moitas horas ás 3 disciplinas que temos que participar, e entonces leva bastante entrenamiento, tempo, sabiduría, tens que ir a cursos, o sea, dedicarlle bastante tempo. Co paso da borrasca Goretti entra unha masa de aire frío dende Groenlandia que nos está facendo tremer, especialmente na nosa zona de montaña, onde teñen neve e todo, e xusto aí onde estás ti, Demetrio. Sí, os termómetros dinon moi claro, 2 graus é o que leva marcando o termómetro ao longo de toda esta mañá e como moitas previsións apuntan que poderían subir ata 3 graus, é dicir, un grau máis frío. Si notase bastante o descenso das temperaturas e neve, agora sí, bastante menos que aquí houve ao longo de toda esta mañá. Moitísima xente que se achegou ao longo de toda esta mañán de sábado para disfrutar destas neves aquí no Alto do Cebreiro. Moita xente que algúns deles iban ter dificultades para comer, pero os máis previsores xa viñeron preparados e tamén traían a comida para este mediodía, así que por diante aínda queda unhas horas para disfrutar deste frío e desta neve que cada vez vai quedando menos. Temos unha nena pequena e xa leva días preguntando pola neve e había que vir á neve. Non hai moita como outros anos que temos vido, pero bueno, para tirarse en trineo e facer unhas bolas. Sí, estivemos mirando onte dende a cámara do albergue a ver se había neve ou non. Hoxe pola mañán vimos que había neve, collemos o coche, comida e para aquí a pasar o día. Pois tirarnos co trineo sen parar. Ahora ir a comer, despois volver. Ahora comer. Home, pois se non había sitio. E varias culadas, non? Caímos varias veces, non? Varias culadas. Pois máis ou menos 5 ou 6. Y para mí de Brasil entonces que es caliente, viene aquí la nieve, está muy bueno para nosotros. Ir comiendo y disfrutar con los amigos. É algo que escuitamos con frecuencia, o que o dicimos tamén, iso de que agora que non neva tanto, que non fai tanto frío, que as xeadas do hoxe en día pois non son como as de antes, pero a verdade é que este inverno os termómetros abaixaron varias veces de cero no interior de Galicia, por exemplo, entre Vinca e Manzaneda, roldaron os menos 10 na véspera da Noite de Reis. Son as xeadas que caeron na Limia o pasado 30 de decembro. Ese día os termómetros registraron 4 graus baixo cero en Xinzo, unha friaxe alimentada polo vento da Serra Nevada de San Mamede. Así e todo, a impresión generalizada é que os invernos non son agora tan fríos como os de antes. Porque antes duraba a estación que era de inverno, duraba o tempo que tiña que durar, viña o frío, viña a neve, chovía 8 días seguidos ou 10. Cando tiña 8 ou 9 anos, había heladas, botaban meses chovendo. Nevaba casi todos os años, era moi bonito, de niños, que ilusión. Influen nesta percepción os cambios nas condicións de vida. Pasaba moito peor antes. Había as calles cheas de baches, enterrabas un. E influe tamén a sensibilidade de cada quen. En vano para mí tan sido frío, porque como teño frío. A mínima do que levamos de inverno foi na véspera dos Reis, 9 graus baixo cero entre Vinca e menos 10 en Manzaneda. Se nos remontamos máis atrás, atopamos menos 14,4 en Calvos de Randín en decembro de 2007. Nesta estación do Carballiño, a mínima rexistrouse hai 25 anos. No 2001 de menos 12 grados centígrados. Esas foron as temperaturas extremas rexistradas nesta estación meteorolóxica. Miguel Ángel García, profesor de Física
Física xubilado, leva máis de 40 anos recollendo día a día os datos meteorolóxicos no Carballiño. Eses datos confirman que as temperaturas medias subiron tanto as máximas, co verán máis cálido da serie histórica o ano pasado, e tamén as mínimas. Hai un ascenso nas temperaturas medias máximas de 2,2, 2,3 grados centígrados e despois hai un ascenso un pelín, un pouquiño máis baixo, un ascenso tamén nas temperaturas medias mínimas. Tamén observou que as precipitacións teñen aumentado lixeiramente e vai cruzando esas observacións cos cambios na floración das xestas e mimosas ou coa migración das aves. Seguimos falando de neve, esta encántame. Hai 16 anos en Compostela intentábase recuperar dunha mañá de caos. A causa, algúns acordaránse, foi esa gran nevarada que tinguira de branco boa parte de Galicia e que pasou en Santiago, pois que acabou colapsando a cidade. Comezou a nevar de noite, só nevou esa noite, pero abondou para que callara unha capa de neve de cousa de 5 centímetros de grosor. Era a mañá do 8 de xaneiro de 2010 e non se lembraba nevarada semellante en Compostela dende 1984. Acaso por esa infrecuencia colleu a cidade e os cidadáns desprevidos. Os que non patinaron tentando sair do garaxe tiñan serios problemas para circular. A capa de hielo que hai que non botaron sal pola noite se ve, entonces non damos pasado. É imposible que poda pasar se non se te encadena nesta pendente. Os accesos á cidade axiña quedaron paralizados. Daquela calculouse que o polígono do Tambre só conseguirán chegar ao 10% dos traballadores. Estábamos vos para estar en Rusia. Os vehículos ian quedando atravesados onde os levaba a inevitable patinaxe sobre o xeo. E logo moitos condutores decidían emprender camiño a pé, asumindo o risco de camiñar pola neve. Tampouco tiñan alternativa. Aquela mañá non houbo nin autobuses, non sale ningún, nin taxis. No, tiene complicado acceder hasta aí. No centro urbano facían falta cadeas para circular. Aquela mañá perderonse as rebaixas, a prensa ou o pan. O pan non chegou, esperemos que cara a mediodía vaya chegando. Chegou un periódico. Malia que axudou o soliño, pasaron horas ata recuperar a normalidade. Mentres, tamén houbo tempo para agardar o mellor recordo daquela nevarada histórica. Seguro que coñecen películas como Conan o Bárbaro ou Por un puñado de dólares, pero tal vez non sabían que nela participou un actor galego, o eterno gran secundario Luís Barbó. Traballou con Clint Eastwood, con Charlton Heston ou con Arnold Schwarzenegger en máis de 200 películas. Este ano cúmprense 25 anos do seu pasamento. O protagonista neste 2026 é un secundario, un deses secundarios os que todos vimos algunha vez nun western, nalgúna película de terror ou nalgúna das moitas coproducións que Hollywood rodaba en Europa. Clint Eastwood coseu a balazos en Por unha presada de dólares. Fixo a personaxe de Barrios en Marco Antonio Cleopatra, dirixida polo propio Charlton Heston, que ademais lle axudou ca súa pronunciación en inglés. Foi un guerrilleiro en Movente o León canda Sean Connery e converteu a Arnold Schwarzenegger no temible Conan o Bárbaro. Moitos secundarios, moitos papéis, moitas películas, en máis de 200 o atopou de momento Josiño Araujo, un cineasta que prepara un documental sobre a figura de Barbó. Este tipo de secundarios que nunca teñen o recoñecemento que merecen, pero a través da súa filmografía podemos adiviñar a evolución do cine da época e bueno, pasa un pouco con Luís Barbó. Barbó será o título do documental que está xa en plena produción. Participan nel expertos, amigos e familiares porque Luís era fillo dun dos fundadores do Celta, Pepe Bar, e, sen embargo, un gran descoñecido para moitos. En Galicia só se conserva unha entrevista gravada con el, precisamente nos arquivos da Televisión de Galicia. Era o ano 91 e Barbó participaba no Bam Bam Club. Hablaban de una película de Stanley Kramer, precisamente, que se estaba preparando para una voladura de un puente en Segovia. Y claro, yo cuando oí esto se me ocurrió acercarme y eso lo pagan. Y dije, hombre, claro, naturalmente que sí. Barbó era un especialista, un forzudo, un acróbata, un malo de película que sabía vivir e sabía morrer. Bueno, he esperado toda mi vida este momento. ¡Cerdo! Bueno, por favor, comisario. Ben, hoxe queremos falarlle dos rótulos dos comercios, deses que forman parte tamén do patrimonio urbano. Moitos están aí dende hai décadas, pero outros mesmo superan xa o século. É por iso que hai que conservalos, porque todos dan fe das gráficas e das modas de outros tempos. Na Coruña, por exemplo, un 80% dos rótulos máis antigos xa desapareceron.
O tecido comercial constitúe unha parte importante das cidades e os rótulos son a súa marca de identidade. Simbolizan a personalidade de cada vila. Hoxe en día, cos rótulos tan homoxenizados pola xentrificación, polo turismo, etc., todas as cidades son iguais, prácticamente nos centros, cos rótulos das grandes marcas. Os rótulos dan fe das gráficas e das modas doutros tempos. A mí forman parte do patrimonio como calquera outra parte do mobiliario. O bonito tamén dos rótulos é cando se converten un pouco en lettering, é dicir, cando o propio nome da tenda, do establecemento, se convierte casi nun anuncio comercial gracias á forma que adoptan as letras. Pero moitos deles desapareceron sen apenas decatarnos. Conservar siempre ayuda, ¿no?, a que se pueda reconocer mejor el impacto cultural que tiene en la memoria de la gente. En cidades como a Coruña, un 80% dos rótulos perdéronse e con eles toda unha estética urbana e unha maneira de ser. Que tivamos nunha época anterior onde se conservaban as cousas, onde un rótulo indicaba non só o comercio, sino todo un estilo de vida, todo un oficio de facer o rótulo tamén, toda unha forma de atender o establecemento, non?, que agora se perdeu. Algúns deles están protexidos, pero son unha minoría. En Vigo, por exemplo, temos un protegido que é un anuncio de Pedro Domecq de Osborne que está na Porta do Sol, un anuncio de azulexo moi da época, de casi 100 anos, pero habería tamén que proteger aqueles que igual non son tan emblemáticos, pero que sí que forman parte do noso imaginario ou do imaginario dos nosos pais, non? Antes de rematar, queremos agradecerlles a boa acollida que cada día lle dan ao Galicia Noticias. O programa de onte venres acadou unha cota media do 22,9% da audiencia, con picos de ata o 24%, que pros tempos que corren, créanme que é bastante. Moitas grazas por escollernos para informares.